As súas orixes son variadas. Italy. De Albacete. Valença. De Barcelona. Unos de Valencia e outros de Alcázar. Tamén as súas motivacións. Gosto de começar sozinho e posso terminar acompanhado, porque no caminho nunca se está sozinho. La buena compañía y el ir cantando lo que fuera, pues al final se hace más ameno. Los paisajes y la gente. Pero todos coinciden a hora de sinalar o Camiño de Santiago como unha experiencia que hai que vivir. Nas minhas decisões, o que é que eu hei de fazer a seguir, e espero sempre que Santiago me dê sinais e corra tudo bem. The community, because we know a lot of people and we have done some part of the past together and it was really beautiful. Do convívio e do caminho. Algo tiene que tener el camino, ¿verdad? Cuando se repite. Son algúns dos peregrinos que hoxe chegaron ao albergue público de Pontevedra. Fixérono a través do Camiño portugués, que acada xa datos prepandemia. Desde Semana Santa vimos que isto se iba a ser un ano bo e efectivamente o verán está sendo estupendo. Este ano penso que se seguimos así vamos a superar o ano 2019, o sea, os datos de post-pandemia e recuperar aquela progresión que tiña o Camiño portugués. Pontevedra é testemunha directa deste éxito. Tanto a ruta tradicional como a variante que percorre a costa pasan pola cidade. Nos contabilizamos aqueles que peregrinos individuales que pasaron por Pontevedra ou que quedaron no albergue ou que quedaron en algunha pensión ou que pasaron de largo, ¿no? Pero bueno, iso é un impacto importante económico para unha cidade, non? As cifras animan dende logo o optimismo. Dende a Asociación de Amigos do Camiño Portugués agardan conseguir neste 2022 as expectativas que tiñan pro 2021 antes da chegada da pandemia. Acadar os 120.000 peregrinos no ano. Non chega ao 18% dos peregrinos que veñen á cidade que nos acollemos, non? É dicir que, por tanto, se nós temos aquí 25, hai 125 na cidade. Estes días a afluenza de peregrinos tamén se incrementou pola chegada de grupos da Peregrinación Europea de Xóvenes. Precisamente a xente nova é a que máis escolle o albergue público pontevedrés. Porque o Camiño é unha experiencia moi boa, é unha expresión de liberdade que a xente ven sin ningún problema, non é costoso. Ata xuño, 43.000 peregrinos que escolleron o Camiño portugués recolleron a Compostela en Santiago. A esta cifra hai que sumar os que non fan a peregrinaxe por motivos relixiosos. Segundo Tino Lores, a cifra total podería situarse nos 50.000 camiñantes no primeiro semestre.